Sí. Bueno, moi bo día a todas e a todos. Grazas por asistir a esta rolda de prensa na que me acompañan Xaquín López, que é o director xerente do Auditorio de Galicia, Fran Núñez, director do Centro Dramático Galego, Belén e tamén Fran de Pista 4. Acompáñame porque a programación que vos presentamos hoxe é froito da colaboración entre diferentes entidades e institucións. Sempre comento nesta sala que esa é unha das nosas señais de identidade da nosa oferta cultural de Compostela, que fai que podamos ofrecer produtos de moita calidade e traballar en equipo. Santiago de Compostela converterase na última semana deste mes de novembro e na primeira de decembro na capital do circo, algo polo que estamos apostando firmemente. O mes de agosto, a través do Festival C, é unha mostra diso, e agora presentamos este programa que grazas a unión é posible gracias á colaboración de Circo a Escena e do DEDEF a través do programa Circo a Escena e do INAEN e da Rede Nacional de Teatros e Auditorios. Compostela Cultura vai a ofrecer 3 espectáculos circenses das mellores compañías do momento, tal e como presentamos hai uns meses o programa deste último semestre de artes escénicas. Entre elas destaca un Premio Nacional de Circo deste ano 21, Manolo Alcántara. O director xerente, Xaquín, despois vos falará máis detalladamente o que poderemos ver no Teatro Principal e no propio Auditorio de Galicia. Isto únese cas propostas de DEDEF, o Espazo para a Formación e Innovación do Circo que organiza a Pista 4, en colaboración co Agadic e o Centro Dramático Galego, do que nos falarán eles dentro dun momento e que responda a esa imaxe fantástica que anda por aí. Rosa e, bueno, excita moita atención estes elementos eses iconos que as liñas e as rayas dun circo, non? Esta vai a ser, creo que, a 6ª edición do evento, e gustaríame aproveitar este momento para trasladarlles os parabéns á Pista 4. Serán en total 7 espectáculos de diversas disciplinas e varias actividades de formación e debate que nos darán boa conta do momento que está a vivir o circo en Galicia, non? Quero rematar a miña intervención convidando a toda a cidadanía a que goce desta proposta e amosando a miña satisfacción de ver que Compostela sigue avanzando para ser un dos polos de creación e exhibición circense do Estado español. Pasolle agora a palabra a Xaquín. Sí, hola. Moi bo día a todas e a todos. Moitas grazas, Mercedes. Eu simplemente quería destacar un par de cuestións. En primeiro lugar, quero dicir, este tipo de programación que presentamos hoxe aquí conxuntamente une os esforzos de todas as institucións do Estado, que están incluídas as de todos os niveis, están incluídas na realización deste, e a iniciativa privada. Creo que é unha mostra, é un exemplo de, primeiro, de unha maneira moi, quero dicir, coherente e moi adaptada á situación actual de facer as cousas, onde moitas partes implicadas dialogan para levar a bo porto un proxecto deste estilo. E por outra banda, sí que tamén é un pouco o reflicte o bon momento ou o momento de madurez que está a atravesar o sector do circo, tanto no panorama estatal como no panorama galego. É unha realidade moi consolidada, na que non só por cuestións artísticas, senón tamén por cuestións de xestión, que está aí e que nós xa levamos dicindo dende o Concello
que vai ser unha linguaxe que vai estar moi presente nos próximos anos en todas as programacións europeas. Digamos que unha maneira de facer artes escénicas que se vai imbricar e que se vai estar misturándose con todas as outras artes e que ten moito percorrido porque pode acoller a calquera disciplina dentro dese gran abano que é o circo, non? Entón estamos moi contentos de poder participar, digamos que nesta consolidación ou nesta madurez e poderle trasladar á cidadanía de Compostela un ambicioso programa que hoxe por hoxe en poucos lugares do Estado se pode ver tan concentrado, non? É unha alegría poder contar con todas estas compañías que tanto o DEDEZ como o Circo a Escena suman para poder dar ao público e evidentemente tamén é unha alegría que a Manuel Alcántara lle desen o Premio Nacional de Circo, por outra banda, moi merecido, que xa se levaba moitos anos falando de que o debería levar e que podamos pechar, digamos, que a parte da exhibición co seu espectáculo que vos recomendamos que non vos perdades. Despois, por outra banda, o que é a selección de espectáculos, pois é unha selección moi equilibrada que está destinada a concitar a todo tipo de públicos, tanto público adulto como público familiar, e que contén espectáculos de diferentes disciplinas e de diferentes temáticas. Por exemplo, non vos perdades tampouco, non é por destacar, pero sí que a verdade é que a súa singularidade non só pola cuestión circense e digamos que polo elevado da calidade técnica e visual dos seus números, senón que pola temática que conta, polas achegas que fai e as reflexións que fai sobre a masculinidade, o espectáculo de 9-1 de suspensión, que creo que é digno de ver porque é moi novidoso nese sentido, non? De como os homes afrontan e se ispen no propio espectáculo a través do circo para reflexionar sobre a súa propia masculinidade e masculinidade dentro tamén do sector do circo, que en certo modo tamén é un sector como a todos evidentemente masculinizado. Por último, só me queda agradecerlle a todas as institucións representadas na mesa e a todas as que non están, porque evidentemente están en Madrid, pero o seu apoio e simplemente dicirvos que vos animedes a participar e que veñades ao circo, que se ábrese a carpa nesta gran cidade que para esta última semana e última semana de novembro e primeira de decembro. Así que, benvidos ao circo. Santiago, capital do circo. Grazas, bo día. Perdón. A formación en dramaturxia no circo é fundamental, e digo eu por experiencia propia, porque hai 15, 20 anos, cando o circo estaba comezando a despuntar, o novo circo en Galicia, éramos, digamos, técnicamente, relativamente, está mal dicirlo, pero éramos bastante bons todos, traballábamos, dedicámoslle horas, e técnicamente, pero notábamos que faltaba esa formación en dramaturxia, en ter espectáculos máis pechados, que hoxe é o que di Xaquín,
os espectáculos cada vez son máis pechados, máis redondos, independientemente da técnica que se empregue, e iso fai que no futuro, nos próximos anos, pois sexa un elemento central das artes escénicas. E por aí creemos que esa formación que achega o de 10 e a programación que fai o Circo Escena tamén é fundamental para convertir Santiago de Compostela nunha capital do circo. Así que moitas grazas por convidarnos a participar e formar parte deste proxecto. Bueno, pois nós dende Pista 4 que somos que acollemos parte deste encontro, agradecer, tamén me sumo a estes agradecementos, agradecer ao Concello, agradecer ao Centro Dramático, a GADIC, agradecer ao INAEM que sexa unha vez máis que podamos facer realidade a edición do D10. Un encontro de formación e innovación en circo que plantexamos cando cumplimos os 10 anos de Pista 4 e que decidimos darlle unha volta para invertilo. A nosa celebración decidimos invertila no que era a xeración de coñecemento e de formación no colectivo de artistas circenses daqui, da comunidade. Entón, bueno, pois se nos ocurriu empezar polas eivas máis grandes que teñen os artistas, non? Que é o plano da formación, afrontar dende moi diferentes liñas, tanto no que é na parte artística, formación na parte artística, como formación tamén na parte de producción, de escrita, de dramaturxia, de difusión e de xeración incluso de sector, de empresa. Entón, aí foi cando naceu o D10, que xa dende o primeiro momento o Centro Dramático apostou e o Concello de Santiago, e este a sexta edición. Máis adiante, nos seguintes anos, empezamos e fomos introducindo pouquiño a pouco a exhibición, porque non era o principal, sino que o principal era que revertese toda esta parte de formativa na comunidade circense, e sí que logo empezamos a facer un pouco, a darlle cabida a eses espectáculos que están traballando as novas dramaturxias en circo, que están indo a un público quizáis máis adulto, que era tan complicado entrar nos teatros, que bueno, agora xa empezamos a facer ese camiño, pero que estaba costando como bastante que o circo contemporáneo chegase aos teatros, ás salas, e tivese esas posibilidades para o público, e amosase esas posibilidades ao público. Agora xa é unha realidade e nos sentimos felices e orgullosos de poder formar parte desa pequena contribución a que este tipo de apostas se podan amosar sobre os escenarios, e aí pois traemos compañías, van a estar pois Pesir, que é unha compañía de vanguarda en Cataluña, Madame Gaú, que é unha parella de artistas tamén en Cataluña con unha proposta moi contemporánea, moi personal. Logo están uns rapaces de Granada que están empezando e que van a amosar tamén unha peza na que hibridan coa danza, o circo e os títeres. E logo se suma, que este ano para nós é moi importante, a programación de Circo a Escena. Entón, facer onde van a estar Suspensión de 9-1, unha compañía referencial de malabares a nivel estatal e internacional, Yolo, de Lucas Escobedo, para todos os públicos e con unha delicadeza e unha poesía moi maravillosa, e logo o Premio Nacional, o recente Premio Nacional de Circo, que é Manolo Alcántara, que bueno, xa o seu recoñecemento, que xa ven de anos, pois dá boa lectura da calidade do seu traballo, tamén para todos os públicos e para disfrutar. Entón, bueno, para nós, o sumarnos ao programa de Circo a Escena impulsado pola rede estatal tamén é fortaleza, é síntoma de fortaleza, porque
bueno, se van a mostrar, como falaba antes Mercedes e Xaquín, un amplo abano de diferentes disciplinas e de diferentes espectáculos que dan boa conta de como está o circo a día de hoxe. E logo, se o tempo acompaña, tamén un dos espectáculos que sí que este galego, que normalmente nestes ciclos trátase de traer cousas de fora para compartir cos artistas galegos daqui, pero este ano tamén, bueno, quedou unha peza de danza vertical, que é a primeira peza de danza vertical que se fixo na comunidade, e se vai a ver a posibilidade, se non chove, de poder facela o día 27. E sería que completaría pois esta programación. A maiores tamén ese día 27 aproveitamos, bueno, no apartado de formación quería falar que vai haber un curso de malabares expresivos impartido por un artista francés dunha compañía de malabares super recoñecida a nivel internacional, Guillaume Martinet, que é espectacular. Xa están as prazas cubertas, xa dende casi o principio, e logo vai a estar, que aparte que o CDG no apartado de formación nos apoia, vai a estar Jorge Albuerne, que é un artista multidisciplinar, moi vinculado, evidentemente, ao circo, e moi vinculado á danza e ao movimento tamén, e a escrita, e vai a dar un obradoiro de escribir o risco, escribir de escrita en circo, de dramaturxia. Entón, bueno, e logo vai haber unha webinar que todavía non está marcada a data, pero que completará este ano o ciclo de formación sobre prevención e seguridade en circo e sistemas de rigging, porque, bueno, contamos con moitísima xente de aéreos e de técnicas aéreas en circo e sempre hai esa eiva, non? E agora cada vez máis nos espazos, tanto públicos como privados, solicitan unha serie de medidas e de, bueno, que hai que formar os artistas xa consolidados e os novos artistas. E logo teremos como outra parte a presentación, que tamén estamos, bueno, pois contentos, a presentación da Guía das Boas Prácticas en Xénero a hora de facer un festival que se acaba de presentar este mesmo ano. É un estudo e unha proposta dunha comisión que parte de Circo Escena, que coa axuda, coa colaboración dos festivais Circada de Sevilla e Circaire de Palma de Mallorca e a Universidade de Granada, pois é un estudo e unha guía para revisar nos festivais todo o tema de xénero, tanto no que son as programacións como no que é as equipas que conforman as organizacións dos festivais, con suxerencias e para ir tendo en conta, aplicado aos festivais de circo, pero tamén a revisar e que se pode aplicar en todos os festivais de artes escénicas. Entón, eso tamén vai a estar apoiado pola APCG, que é a Asociación Profesional de Galicia, que acaba de, fai un ano, relanzouse, e aproveitaremos tamén dende a APCG, aproveitará para lanzar a súa nova web. E, bueno, é un programa como moi variado, donde convidamos a toda a cidadanía a que veña a participar de todo o que este de cara ao público, que os vai a trasladar a outros universos, a outras historias, os vai a facer moi felices, porque o circo ten esa cousa, non? De que tamén te fai moi feliz, aínda que ás veces se traten temas profundos e duros e que tamén se tratan no circo, e que estamos moi contentos e Compostela, capital do circo. Dende a nosa humildade. Dende a nosa humildade. Bueno, pouquiño a pouco se van facendo cousiñas. Sí. Unha cidade do circo e que queremos que sexa, pois eso, cada día máis cidade do circo. Temos un director excelente, o Monitor de Galicia, que aposta de forma moi decidida por eso, e nós tamén, claramente dende a Xunta de Galicia e dende o CDG, pois claramente tamén hai unha aposta moi decidida.
É importante este apoio das institucións para os artistas, para as compañías, bueno, é clave e agradecidos. Aquí falo xa non tanto dende Pista 4, sino dende toda a comunidade de artistas, porque, bueno, é necesaria e a verdade é que este ano se conxugan un montón de estructuras que nos posibilitan moitas cousas e que fan que isto cada vez se faga máis forte. E o gran valor é o que dixemos ao principio, non? E o que estás dicindo, Belén, que ao final todas as administracións que de alguna maneira, administracións e por suposto colectivos profesionais do sector aunan e non diversifiquemos e suman forzas. Exactamente, sí. que nun proxecto que, bueno, falamos de todo isto, un proxecto común e iso é o que realmente alcanza o valor do que estamos presentando. Alguna pregunta? Estou moi contenta do que o circo surda, porque eu lembro cando era nena, iba a meu povo, levábamos a Sevilla, e víamos a disciplina tan maravillosa daqueles artistas, non? Quedou esquecida, vos Pista 4 levades aí loitando moitísimo por resurgir esta arte. Eu lembro tamén o tema da Cidade dos Muchachos que tiña esta proposta tamén moi interesante e ademais moi recoñecida tamén. E a pregunta é: hai un proxecto por parte da administración para crear unha escola circense? Si o hai, non o sabemos, ojalá. A ver, eso é... Bueno, aquí Expo podemos decir como é o que é o presidente da Asociación de Profesionais de Circo do país. Podemos decir un pouco como está o mapa formativo no Estado e evidentemente é unha das grandes eivas que hai, que creo que o primeiro oficial acabase de abrir agora en Cataluña e, bueno, é unha reivindicación de que eso, e quero dicir, as formacións sempre foi a través dos sectores e de escolas privadas, non é porque fan un esforzo porque a xente se forme e tal, pero evidentemente eso é un dos retos e dos saltos que ten que facer os sectores e as administracións todas nos próximos anos. Estamos traballando agora con industrias culturais en Madrid. Primeiro, coa formación profesional en circo, co ciclo medio. O único ciclo medio que hai en Barcelona é a Rogelio Rivel. Despois hai outras dúas escolas que poderían ser homologables a Rogelio Rivel, que son Carampa en Madrid e Lacao en Andalucía. O problema é que tanto Lacao como Carampa non teñen un estudio regulado e isto é o que se está buscando agora, conseguir esa regulación. Aparte de eso, está a Federación de Escolas de Circo Socioeducativo, que xa é unha rede de 35 escolas que están xa por todo o Estado e que tamén poderían dar, de alguna maneira, ese salto. Pero falta, por parte da Administración, o impulso para poder dar este paso. E é ahora mismo no que estamos traballando, ¿no? En esas escolas de circo. Tamén aquí, en la Federación de Escolas de Circo Socioeducativo, está Circo Nove, que está aí nas Cancelas, pero hasta ahora eso, dedícanse ao ámbito socioeducativo non regulado, informal, e bueno, pois esperemos que pronto podamos ir dando ese salto e tamén o salto ao mundo universitario. Nos temos licenciados aquí en Santiago, licenciados universitarios en circo, con Degree Circus, que se sacaron en Londres, pero non teñen homologación como profesionais aquí. Entón esperamos tamén que eso sirva para facer esa homologación, pero tamén para que proxectos como, por exemplo, en Madrid, xa hai como unha especie de experto universitario en circo que está dentro de un máster en danza, pero esperamos que tamén se abra ao nivel formativo homologable a Europa de universitario, de categoría universitaria. Todo isto son todo pasiños que hai que ir dando e bueno, esperamos que si xa está feita en Cataluña e se hai unha formación profesional que só é homologable en Cataluña pero non no resto do Estado, pois que abramos o primeiro aí ese ciclo medio. Ese será o primeiro paso para
conformar esa disciplina é regulada, oficial. O que si hai un interés cada vez máis grande por parte da ciudadanía polo circo, non? Como unha arte escénica que quere e necesita o estatus que merece, non? Entón, non só visual, sino ao dos anos, para que poida crecer de xeito desorgado. Algúnha pregunta máis? Pois entón, pasamos a seguinte... Vale. Sin ánimo de... No. Fora, Teño la barra de labios.
Dame un segundo. Podemos pechar a porta, verdad? Sí. Bueno, hai escasos días presentábamos na Casa Xoana Torres a campaña deste ano con motivo do 25N, onde dábamos unhas pinceladas tamén sobre as actividades que en torno a este mes tiñamos programadas. Hoxe, de forma específica, estamos aquí Teresa Furelos, que é a xefa de servizo de Igualdade, a responsable de Igualdade, e Diego Lado, coordinador deste proxecto que imos presentar, que ten que ver cunha semana escolar contra a violencia de xénero, que se funde tamén con toda o noso proxecto Compigual, que xa leva funcionando dende que empezou este curso académico con nenos e nenas do noso concello, e que vai a durar prácticamente ata que remate esta legislatura. Esta campaña que xira en torno a este libro do que é o autor Xosé Antonio Perozo, Amor Amargo, que hoxe non pode estar aquí, un libro interesantísimo que creo que vai a ter éxito entre os cativos e as cativas da nosa cidade. Dentro un momento, Diego nos vai a falar en que consiste todas estas accións que van ter lugar próximamente, e que vai a chegar a un montón, a 3.000 e pico alumnos e alumnas da nosa cidade. Creo que son 3.500 nenos e nenas, entre alumnado e tamén profesorado de centros de secundaria. O fío conductor das mesmas é a publicación, como decía antes, como unha banda deseñada, Amor Amargo, que editamos dende o Concello de Santiago, que está, como decía, escrito por Perozo, e con unhas ilustracións maravillosas de Victoria Ribeiro Currais. A parte deste texto, elaborouse un programa con propostas de traballo, editouse unha guía específica para o profesorado con pautas para utilizar a novela, que se vai a distribuir entre o alumnado e o profesorado para que participen nas diferentes actividades. Agora nos vai a falar Diego, como decía, coordinador deste programa, de todas esas actividades. Bueno, o primeiro que nos gustaría salientar é a excelente acollida que tivo o proxecto entre os centros de secundaria de Compostela. De feito, participaron todos excepto un, sumando un total de 3.500 participantes, de alumnado de secundaria, dos cursos de segundo, terceiro e cuarto. A violencia de xénero, por desgraza, é un dos principais problemas da nosa sociedade, e nos consideramos que, ademais da concienciación, que a concienciación non é suficiente, que é necesario tamén educar. Por iso, elaboramos un proxecto como este, no que na novela da que falábamos, Amor Amargo, combinando tanto a narración tradicional como banda deseñada, dun xeito, digamos, lúdico, asequible, que o alumnado non toma como a imposición, vamos achegando a problemática e formas de previla e de loitar contra ela. Este sistema, no que xa temos traballado en moitos sitios, tanto en Galicia como en España, a través do traballo cunha historia de ficción, conseguimos achegar a comunidade educativa temáticas para educar a través da ficción. Como decía Mercedes hai un momentiño, ademais da novela, que vai ser a base de traballo durante a semana escolar, editamos tamén unha guía do profesorado na que buscamos que dun xeito transversal, é dicir, non só nas materias máis específicas que podan tratar temas de igualdade, sino en prácticamente todas as materias, desde lingua hasta arte, hasta
hasta a literatura, pois aproveitar a lectura do libro para traballar nesta temática. A guía non ten imposición, sino que ten suxestións para que o profesorado escolla as que máis se axeiten a súa clase e a súa asignatura. En principio, salvo que teñades algunha dúbida. Bueno, en a historia podes falar un pouco da historia, non? A historia de unha serie de rapaces. Sí, a historia está protagonizada por un grupo de rapaces e rapazas que se coñecen de toda a vida e que veranean xuntos. É un grupo moi heteroxéneo co que o alumnado pode se identificar facilmente, son personaxes recoñecibles, caracteres recoñecibles. E digamos que o que irrumpe nese grupo de amigos que se coñecen desde a infancia é que unha das protagonistas comeza a relación cun mozo e vanse descubrindo pouco a pouco que a relación con ese mozo é un poquinho problemática e acaba se convertindo como di o título, nun amor amargo. Sí, a través deses micromachismos, claro, sí, vais detectando... Por exemplo, o querer controlar o que fai en todo momento, que non queira que quere influir en que non vexa os seus amigos e amigas de toda a vida, en controlar o teléfono móvil, o sea, todas esas situacións que son frecuentes e que hai que traballar para evitar, non? Se busca un pouco a identificación, entendo. Claro, sí, búscase que o alumnado desta idade se identifique, o sea, que se sean personaxes reconocibles como poden ser eles mesmos ou os seus compañeros e compañeiras de clase, sí. E as situacións son situacións tamén cotidianas para eles. Con isto non sei se vai haber outra vía de educación no sentido de enseñar as ferramentas para se alguén se sente identificado, como ten que actuar. Sí, esas cousas que están especificadas na guía do profesorado de como detectar e como previr e como traballar nas aulas aproveitando a lectura do tal, que como traballar nesa situación, sobre todo o importante é detectar situacións, porque sí que estamos detectando todos os centros de secundaria cos que falamos, que nos adolescentes actuais está vendo como algúns pasos atrás, non cousas que xa considerábamos superadas, sobre todo o tema do control, do que falábamos agora, que asumen como normais polas series, polos programas de televisión que ven, por unha serie de circunstancias asumen como normais cousas que parecía que xa estaban superadas. Entón, sí que se dan pautas para traballar sobre todo na detección de situacións, sobre todo eso, de control e de aislamento, e se dan pautas para traballar en previr e en evitar ese tipo de comportamentos. De alguna maneira, todo o noso traballo que estamos facendo dende as campañas diferentes e con todas as accións, poñer de manifesto eses elementos que moitas veces pasan desapercibidos ou non se lle dá o valor que realmente teñen e que son os que finalmente producen as situacións tremendas e dramáticas da violencia de xénero, non? Nos este ano, dentro da propia dinámica de Compostela en negro, falo a efectos de gráficos e demais, utilizamos ese iceberg enteiro, non únicamente a punta do iceberg, que é o feminicidio, que é o que se ve, o que realmente se recoñece, non? Como a gran violencia, pero debaixo, na parte invisible, que é a máis importante en tamaño, en escala, están todas esas cousas, non? Os celos, as chantaxes, as amenazas, as humillacións, todas esas cousas que hai que recoñecer, hai que coñecer e recoñecer para evitar e, por suposto, corrixir, non? Dende a máis pequena infancia, porque é certo que sí que existe un retroceso que ten que ver con moitos factores, que ten que ver que a evolución que estamos sufrindo a nivel de todo o planeta, non? Con ese negacionismo da violencia contra as mulleres e contra outras violencias, non?
e polo tanto o factor educación para nós é o principal, o sea, únicamente a través da educación en todas as súas escalas poderemos ter éxito agora, no presente e no futuro. Algunha cuestión máis? Pois nada, moitas grazas. Gracias.